Pois ainda quedei pensando se temos un sistema que é para vincularnos e facer tribo, e temos un sistema que tamén é emocional, que valora a escasez. E dixo eu, primeiro tens que ter tribo para non estar valorando a escasez nos vínculos, que é o que pasa na sociedade do benestar, porque como non precisas tribo, e a mensaxe de liberdade é que tens que poder soa, acabas traducindo isto nos vínculos, este outro mecanismo de valorar o escaso. Por iso hai tanta toxicidade e aí nace esa sociedade líquida, non? Na que vou dando pouco, buscando validación, tal, vale. E eu digo, primeiro a tribo, tens que ter tribo, e despois non vas caer niso. E alguén dirá, non, pero podes caer igual, porque o teu cerebro valora a escasez. Daquela eu quedei pensando, non. Valora a escasez e é supervivencia para cazar, para recolectar. Se ti tes tribo, ti vas cazar ca tribo, e si vas valorar o escaso e vas buscar a forma ca túa tribo de ter acceso a eso que escasea. Como sería na sociedade actual? Ti xa tes tribo, tes un ecosistema afectivo san, con vínculos que che dan seguridade, que ti sabes que esas persoas están para ti. E agora imos cazar. Agora esas persoas son o meu sostén, e son as que me animan, e son as que me apoian para eu conseguir os meus obxectivos. Xa non poño esa parte emocional da escasez nos vínculos, porque eu xa os teño. E emocionalmente vou querer, pois, a ver, que na sociedade, os obxectivos, calquera, estudar, buscar un traballo mellor, sí, conseguir calquer mellora, non? No máis esencial, a miña tribo vaime axudar a medrar humanamente. Cando eu este aí, pois o que nos pasa a todos é que na sociedade velo, ai, que todo me sabe mal, ai, que, Dios mío, que mala sorte teño en todo. A miña tribo non me vai deixar caer niso. E vanme reforzar aquilo que eu teño bo, aquilo, vanme axudar a buscar camiños. Van soster un pouco, porque ao final o sostén emocional é unha cousa que se sinte. Non é se che veñen coidar o micho, para que ti, que eu tamén teño eses vínculos, que quero marchar 3 días, porque a mí me apetece, e teño que me veña a coidar os michos, tamén. Pero a veces é unha sensación de que eu vou poder, porque vou poder, ao mellor, poñer agora o foco en algo que quero conseguir, estou tranquila, a escoita que unha persoa fai das túas preocupacións é moi valiosa, porque ti podes desenvolver os teus pensamentos, que a veces en soidade son como un bucle eterno, non? Unha roda de hámster que eu non saio dai, pero cando os expreso, poños noutro nivel, e a persoa que o recibe axúdame a comprenderme, é dicir, que xa é un... Daquela, claro que vou conseguir incluso o meu obxectivo de ser mellor persoa, de ser unha persoa máis competente, sí? Daquela eu teño claro, ti tens que ter tribo, por eso a revolución vai ser dos afectos. Ten que ser a revolución dos afectos, porque se eu teño tribo, e daquela eu podo loitar, non? Levar a cabo as miñas loitas xunto ca miña tribo para eu estar mellor, e colaboro nas súas, que isto é moi satisfactorio, sentirte necesaria, sí? Non en tanto que non poidan sobrevivir sen ti, senón necesaria para que medren, para que sexan mellores. Isto é moi satisfactorio.
Como se traduce isto na sociedade? Pois unha sociedade formada por persoas sans que teñen ecosistemas afectivos sans, logo a miña tribo tamén empatiza ca outra tribo. Unha sociedade que se move nos afectos loita polos seus dereitos. E loita porque aquelo que escasea poida ser posible, como a xustiza. Unha loita obreira é unha loita dos afectos tamén. É unha loita pola tribo. É ou non é? Non é de extrañar que eu menciono a Marx no outro vídeo, non? Que todas as persoas que foron moi revolucionarias falasen de afectos, falasen de amor, falasen de como nos vinculamos. Porque humanamente é a cousa máis importante que temos que facer, é ser unha tribo. Ser tribos que fan un mundo mellor. Por iso os afectos son revolución. E a revolución nace do amor. Do amor como emoción. Dos afectos, desde a filosofía, falar de afectos. ¿Sí? De como nos vinculamos, de como temos unha estructura afectiva que ten que ver co noso cerebro emocional e co noso cerebro racional, e como a calquera outra especie estamos en evolución, o cerebro emocional é máis primitivo, o racional é máis novo. A nosa traxectoria vital consiste en que o cerebro racional xestione, non vou dicir controle, nin domine, xestione aquele emocional. É iso que nos fai humanas. Sí? É iso que nos fai maduras. Agora, unha sociedade que lanza unha mensaxe de que soa, de que todo, de que cho poño todo, é o que digo eu, a sociedade do benestar, pono todo para que non precises das outras persoas. Pero ti és humana. Ti precisas. Precisas os coidados. Precisas ese sostén emocional. Precisas incluso coidar, sentirte necesaria. Cando ti creas o teu ecosistema afectivo este san, ti tes gana de vivir. Para ver a túa tribo medrar, para ver as outras persoas. Sí? E esa sensación de que faz falta. É unha sensación tan satisfactoria que a min cóstame dicir que temos que explicar isto, pero a liberdade, a falsa liberdade esta de vou e agora desenténdome porque isto é unha carga. É certo, a tribo é unha carga. Pero é que nacemos para iso, non? É unha carga, pero é unha carga necesaria para dar sentido á túa existencia. Daquela, esa liberdade da evasión, desvincúlome, baixome de todo tal, crea un vacío existencial. Porque o sentido da túa existencia, Marx, que eu podo volver a mencionar, dicía que o traballo é algo propio do ser humano. E el, claro, a que se refería? A cultivar, a cazar, a soster, non? Aqueles lugares onde vivimos, por dame igual, a cova, a choza, o que ti queiras. E dá sentido. O traballo dá sentido á vida. Pero o traballo que ti faz pola tribo. O traballo que ti faz para unha tribo mellor, para unha sociedade mellor. O traballo onde ti vas, traballas ali e che dan os cartos. Se non o ves como a un ben común, que, a ver, é que isto é a teoría de Marx, sabes que as teorías de Marx van aí, se non o ves como a un ben común, como algo que é para mellorar como a sociedade, non dá ningún sentido á túa existencia. E eu teño oído a persoas que o seu traballo, que nunca deixarían de traballar porque, aínda que tivese moitos cartos, porque traballar
E esa sensación é moi humana. Pero estás vendo o teu traballo como un ben social. E incluso os froitos do teu traballo son para a túa tribo. Que aquí poderíamos falar da familia, a familia líquida, non? Esa familia que tamén perdeu o sentido e que é onde ao final se sostén a especie. É moi interesante e debemos pensar nisto. Aquela para min é así, tens que ter tribo. Un ecosistema afectivo san. E despois medrar. Como a persoa, medrar como a tribo, medrar de par dos teus. Xa que decir, xa non somos unha pandilla de... Pero medrar de par dos teus. E isto repercute na sociedade. E o individualismo son a veces persoas illadas dicindo que a sociedade é moi injusta e dicindolle aos políticos que a teñen que mellorar. Sí? Pero cada un desde a súa casa berrando. A revolución é de tribus que miran a melloría. Por iso xa a política, cando a miras, que eu quedo pampa ás veces, estáse maternando a sociedade. A sociedade é unha sociedade que chora, son crianzas que choran porque todo me sae mal e todo é moi injusto e todo está moi caro e todos ganamos pouco e o cambio climático e de todo me queixo, sí? Cada un aí, cada persoa isolada. Mais desde os afectos e construímos desde a base, que diría Marx tamén, non? Lideramos desde a base. Isto aplicado á parte capitalista e á parte humana tamén podemos liderar desde a base con afectos. Non hai máis. Non ten máis segredo que iso. A revolución dos afectos. É iso. A revolución do amor. Isto é anti-hexemónico total dicir isto, pero vamos, eu teño clarísimo. É bonito,